Pois efectivamente, ese canal empeza inicialmente solo como un canal para, en versión resumida, decir o que despois vai nas notas e nos partes de lumes, e o que estamos intentando agora mesmo, e especialmente despois do ano 25 con maior intensidade, é que sexa un canal para que se coñeza, sobre todo, o traballo do dispositivo. É dicir, e para comunicar, obviamente, cuestións que a veces son complexas de trasladar nunha frase. Entón, pois, apoiámonos en vídeos, apoiámonos nunha serie pois, de materiais que moitas veces nos suministra directamente o propio servicio. Por exemplo, esta semana temos colgado un vídeo bueno, de traballos preventivos que son con imaxes que nos aportou directamente o servicio, bueno, en este caso uns compañeiros de Lugo. Entón, o que buscamos é que tamén o propio servicio o vexa como unha canle súa, é dicir, a xente de incendios non só fai extinción, fai moitas cousas ao longo do ano. O que pasa que a extinción é o máis visible porque é cando, bueno, pois se genera moita máis masa informativa, no? Pero esa canle o que busca tamén é dar a coñecerlle á sociedade pois o dispositivo riquísimo que temos e todo o que fai ao longo do ano.